no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar que comezaremos esta semana en Noia, onde se vende pechar a campaña marisqueira con moi bons resultados. Peor as cousas en Rianxo, onde arrancaba este luns a actividade con pouco marisco. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Mal arranque da campaña marisqueira en Rianxo, a alta mortaldade de bivalvo provocado polo exceso de auga doce está a condicionar o inicio da campaña. Portos de Galicia acomete a reparación integral nos pantaláns do Porto de Muros cun investimento de 30.000 euros. Porto Novo prepárase para acoller a 23ª edición da súa tradicional Festa da Raia, que se celebrará a última fin de semana deste mes. Os mariscadores de Noia pecharon esta semana unha das mellores campañas dos últimos anos, con case 20 millóns de euros de facturación. Os preto de 1.500 mariscadores da confraría noiesa colgaron esta mañá os seus aparellos. Tras 7 meses de actividade, pecharon a presente campaña cunha gran satisfacción ante os bons resultados acadados, tanto en facturación como en volume de descargas. 19.800.000 euros, bueno, duplicou moitas campañas e, como dixo, máis non podemos pedir. Hai aproximadamente sobre 2.800.000 kilos de berberecho, sobre 400.000 kilos de xapónica, sobre 200.000 kilos de babosa e 100.000 kilos de fina. Ademais da abundancia de marisco, destacou a alta cotización que se mantivo en bons valores ata o final. A gran calidade do recurso e a baixada dos topes durante as últimas semanas contribuíron ao mantemento dos prezos, concluindo cunha facturación histórica, a pesar da presenza de toxina que obrigou a paralizar a actividade durante máis dun mes. Unha campaña realmente boa en relación aos precios que houve, e o que quedou demostrado é que a reducción de cupos provoca iso, a subida de precios e que se manteñan os topes durante máis tempo. Depois, polo demais, nunca nos facemos ricos, pero bueno, unha campaña boa, a verdade se dita. Tuvemos aí un mes de toxina en outubro e tamén agora no mes de marzo tuvemos unha semana pechada por culpa da presa do Tambre e ben, é máis porque hai marisco tamén, está valendo ben. E foi un campañón. Eu levo aquí 4 anos e para min é mellor. Iso que houve meses de toxina, pero, bueno, estuvo ben. Non hai queixa. Houve máis ameixa, máis babosa. Sí, e o precio, algunha semana menos e outra semana bastante ben. Non hai queixa. Os traballadores non volverán aos areais ata o vindeiro mes de setembro, cando se abrirá a próxima campaña. As perspectivas, visto o bo estado dos areais, son máis que optimistas. Moito berberecho, hai berberecho por toda a playa. Hai sobre 6 millóns de metros cuadrados, hai por todo en berberecho. É un berberecho xa de cuarta, terceira, bueno, está repleta. Se non pasa nada normal, quero dicir, unha riada ou calquera cousa, pois, bueno, as perspectivas por ano son fabulosas, son moi boas. Se acompañan os precios, pode que sea tan boa como esta. Pola contra, en Rianxo as perspectivas de futuro non son tan boas. Esta semana arrancaba a campaña con pouco marisco e non foi doado coller os topes. Os mariscadores rianxeiros volvían este luns a traballar nas súas autorizacións con poucas expectativas. A alta mortaldade detectada nas últimas semanas polo exceso da chuvia facía augurar un mal arranque que na maioría dos casos se confirmou. Bastante mal, moi pouco marisco. Moi pouco, por non dicir nada.
por non dixer nada. No, xa se esperaba, era visto xa. E mañá será peor, eso con unha marea boa. Nada, marisco non hai. Fatal. Non hai marisco? No, este ano penso que non, agora a ver o que vai aparecendo. Pero bueno, non parece que haxa moita cousa de momento. De momento as expectativas están baixas, pero a ver, según vayan os días pode ir aparecendo máis cachos ou en outra zona. Pero veo que hai. Babosa non máis. A ser marea viva, ao lombo non se pode ir. Nesta primeira xornada traballaron na zona do río, onde houbo que non foi quen de volver a terra cos topes fixados en 3 kilos de babosa, 3 de xapónica e 1 de fina. Sí, bueno, estamos máis que nada traballando na zona do río, no Ulla. Pero, bueno, a meixa non ten moito tamaño, hoxe non se veu. A ver como van pasando os días, se vai aparecendo máis ou non. Os topes, o que escolleu. A maioría da xente ven sin eles. En canto ao tamaño, a ameixa é aínda algo pequena, malia todo hai quen augura un bo futuro da actividade, unha vez que medre e aumente, polo tanto, o seu valor comercial. Bueno, marisco bastante pequeno de momento, pero pode ser boa, sí. Haberá que ver como vai indo o primeiro día. Ainda cedo, ainda é pequeno. Dá a talla perfectamente, pero... Sí, pero bueno, igual nos próximos... 2 meses, nun par de meses. Tamén o exceso de auga doce está a condicionar a produtividade en Carril cunha elevada mortaldade de marisco. Detrás da elevada mortandade da ameixa e do berberecho na zona de marisqueo de Carril semella haber un claro responsable, o exceso de auga doce. Iso aseguran cando menos dende a confraría carrilexa. Segundo explican dende o opositor responsable o encoro de Porto de Mouros. Aseguran que en tan só unha semana a presa aliviou 11 hectómetros cúbicos de auga, un extremo que xa puxeron en coñecemento da Xunta. Enviouseñes un escrito ao qual non contestaron aínda, pero bueno, isto é algo habitual, É algo habitual na administración. Como sempre, botaránlle a culpa Augas de Galicia, o embalse de Porto de Mouros, os responsables do embalse da xestión, botaránlle a culpa ao que sea, con tal de disculpar pois a xestión do embalse. Ademais do desaugue do encoro, dende opósito salientan que a meteoroloxía e as mareas tamén influen na salinidade das augas. Os mariscadores laianse das perdas que esta situación lles está a provocar. Agora agardan para poder facer un balance dos danos. O que está morto, e as perdas que hai xa son as que son e as que vai a haber aínda, porque isto non parou de morrer. Agora mesmo hai que esperar, hai que darlle o tempo necesario para facer as evaluacións unha vez que concluíles, unha vez que se hayan feito pois todos os controles necesarios, claro. Dende o opósito indican que pouco poden facer por salvar o marisco, explican que o remedio sería peor que a enfermidade porque tentar rescatalo tamén suporía a súa morte. O aconsellable é non tocalos e que se produzcan as mortandades que se teñen que producir e non andar en eles porque están tan debilitados que calquer movimento neles ou sacalos da súa hábitat, pois o que vai a producir é que morran xa. A confraría contase todo con que este non sexa o peor dos episodios de baixa salinidade, xa que noutras campañas chegouse a producir a morte do 100% do produto. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O presidente de Portos de Galicia visitaba esta semana o Porto de Muros, onde se están a cometer a mellora integral dos pantaláns. A Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, está a investir ao redor duns 30.000 euros en diversas obras de mellora do pavimento dos pantaláns do sector profesional do Peirao Muradán. A actuación supón a reparación integral destas estruturas flotantes e inclúe tamén a pasarela de acceso ás mesmas. Segundo explicou o propio presidente de Portos, as obras permitirán a sustitución da madeira en mal estado por outra nova,
de material sintético que aporta maior resistencia e perdurabilidade en condicións adversas. A sustitución da madeira clásica, do que é madeira propiamente dita, se está facendo por madeira tecnolóxica ou madeira sintética, co cual o que se vai a conquerir é unha durabilidade maior, a vida útil dese material, que se chama madeira sintética, pero non é propiamente madeira, vai ser moitísimo máis, co cual teremos que librarnos de ter que periódicamente reparalo. Eu creo que é unha actuación importante, insisto, renovación integral da madeira, dos pantaláns 3, 4 e 5, non só dos módulos onde se amarran as embarcacións, sino tamén das pasarelas de acceso, esas pasarelas que dan desde o propio peirao acceso á estructura flotante que é o pantalán. Esta actuación súmase ademais a outras obras de mellora levadas a cabo neste porto nos últimos meses, como foi a instalación dun novo pantalán para embarcacións tradicionais e da confraría. Creo que vai a ser importante, vai a ser unha mellora certamente destacada, que hai que unila a outras melloras que se teñen desenvolto no Porto de Muros, como encintado de diferentes muros de contención, como cuestións de sinalización horizontal, como ese pantalán que se puxo hai pouquísimos meses para embarcacións tradicionales e embarcacións da cofradía. Se puxo un pantalán, se conqueriron 6 plazas de amarre para embarcacións tradicionales, que foi un modelo en canto a xestión, en canto a negociación e o consenso co mundo do sector das embarcacións tradicionales, e tamén, por suposto, o que foi esas plazas que se conseguiron para o propio sector profesional, con esa negociación, representantes das embarcacións tradicionales e a propia cofraría de Muros. Quero dicir, é un porto importante, o porto Muradán, e actuamos dese xeito, para mellorar as condicións de traballo dos profesionais do mar. O prazo previsto para a finalización dos traballos é de 2 semanas, polo que, segundo el, poderán estar rematadas para principios do vindeiro mes de maio. Seguimos en Muros, concretamente na planta de cultivo de orella de mar, onde se desplazaron unha comisión de pesca do Senado e a Conselleira do Mar para coñecer a súa actividade. No seu percorrido por distintas instalacións relacionadas coa acuicultura, os membros da Comisión de Pesca do Senado, capitaneados pola Conselleira do Mar, recalaron en Muros nas instalacións de Galicia Marín Acuicultura. Trátase da única empresa especializada en cultivo de orella de mar de toda Galicia, un molusco en auxe con enorme acollida en mercados internacionais como Xapón, China ou Estados Unidos. Es una experiencia pionera en Europa y donde realmente estamos intentando mostrar al mundo que en la acuicultura en Galicia somos un referente y que realmente nos gusta poder estar permanentemente incorporando nuevos productos y nuevas técnicas de cultivo. Vuelvo a decir, les haremos partícipe a los senadores de nuestro proceso para que realmente vean que Galicia, ellos ya lo saben por supuesto, hoy es un referente mundial en acuicultura. É unha mostra máis da importancia da acuicultura para a economía galega, con cifras que falan por si soas. Non podemos esquecer que dende o ano 2009 o que ten que ver ca acuicultura ten incrementado un 20% en produción e un 15% en valor, que ten incrementado a súa innovación tecnolóxica e que hoxe vamos a visitar unha das empresas punteiras en toda Europa a hora de produción acuícola. Está traballando cunha nova especie, unha especie pola que se aposta dende o minuto 1 facendo non só o seu engorde, senón a produción da propia semilla de unha especie de alto valor, e tamén, aparte de ser unha empresa que se caracteriza por esa innovación tecnolóxica, é unha empresa que está apostando por a internacionalización dos seus produtos. Os seus destinos fundamentales están moito máis lonxe das nosas fronteiras, como pode ser China ou Xapón, non? Entón, pois eu creo que a Xunta de Galicia non pode máis que agradecer estas visitas, porque eso significa que os representantes de todos os cidadáns van a ver de primeira man que estamos facendo as cousas ben aquí en Galicia e que isto o único que sirve para incrementar riqueza na nosa comunidade autónoma e que logo repercute tamén, por suposto, en todo o territorio nacional. Convidados por Anfaco, os senadores tiveron ocasión de coñecer durante estes días outras instalacións relevantes na produción acuícola, como a planta de cría de rodaballo de Stolt Sea Farm ou as conserveiras do grupo Atunlo. Ali recolleron as impresións e inquedanzas trasladadas polo sector, referidas principalmente aos acordos comerciais con terceiros países. Pues es conocer in situ los problemas que puede tener Anfaco Cecopesca, que puede tener la acuicultura, y como problemas como puede ser el futuro acuerdo comercial en Tailandia, con Tailandia de la Unión Europea,
que es un problema que puede causar, si se celebra ese acuerdo comercial libre de aranceles, que puede causar grandes problemas a nuestras empresas de conserva y de otros productos de la... Realmente el dar a conocer esas problemáticas fundamentalmente orientadas de los acuerdos comerciales con terceros países, del abastecimiento de materia prima a la industria en cantidad, calidad y valor adecuado para poder competir en los mercados, y siempre que vea realmente las tecnologías que existen en este momento en nuestras empresas malalimentarias, yo creo que es unha buena experiencia. A intención da Comisión de Pesca é levar próximamente ao Senado estas demandas para a aprobación dunha declaración institucional instando non só o Goberno Central, senón tamén a Comisión Europea a ter en conta as inquedanzas do sector. Portonovo última os detalles da 23ª edición da Festa da Raia que se celebra na localidade a última fin de semana deste mes de abril. A última fin de semana deste mes de abril teñen unha cita gastronómica en Portonovo. A 23ª edición da Festa da Raia chega un ano máis para facer as delicias deste pescado a todos aqueles que se acheguen ata lonxa do municipio os vindeiros 28 e 29. En canto ao que é a festa en sí, vamos a seguir un poquinho a línea do ano pasado, se vai a facer na lonja gracias á Cofradía de Portonovo, que agradecemos por enésima vez, porque creemos que é un sitio o máis adecuado posible, o máis adecuado para desarrollar esta actividade. Creemos que o ano pasado quedou ben e este ano vamos a tratar de melloralo. Que mellor sitio que onde chega o pescado fresco, o peixe fresco a Portonovo para logo degustalo tamén, non? O coidado programa de actividades deseñado inclúe dende degustación, show cookings ou obradoiros. Son tan só algúns dos reclamos que trae este ano a Festa da Raia. A degustación estará aberta dende o día 28 e nela poderán probarse diferentes variedades de preparacións de raia a prezos populares que oscilan entre os 4 e os 7 euros. Nos este ano vamos a cociñar 6 platos. Caldeira de raia, estilo Portonovo. Vamos a cociñar a raya a plancha con patata ao vapor e ensalada. Vamos a facer un salpicón de marisco tradicional con raya. Vamos a facer croquetas de raya, empanada de raya e un pastel de raya, un esponjoso para untar con costrones de pan gallego. Xa tuvimos na carta e ten moito éxito, gusta moito ese plato. E despois tamén habrá un pulpeiro de pulpería Ruzo, de Ourense, e bodega de viños Albariño, Mencía. O Club de Xubilados recibirá nesta ocasión a Raia de Ouro en recoñecemento á súa labor pola colaboración coa vida social da vila durante o seu cuarto de século de existencia, pero tomen nota que mentres non chega a última fin de semana de abril, poden ir abrindo boca coa iniciativa Pincho e Raia, na que 12 locais de Portonovo prepararán este pescado a 2 euros a súa tapa durante o sábado e o domingo. Pois ata aquí o noso espazo dedicado ao mar por esta semana. Lembren que estaremos de volta ao vindeiro xoves a mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa páxina web canalriasbaixas.tv. Ata o vindeiro xoves. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.